En Ortigueira comeza a conta atrás para a celebración do Festival do Mundo Celta. Desenvolvese do 11 ao 14 de xullo e atrae a milleiros de persoas, 70.000 o ano pasado. Hoxe presentouse o cartel. Oito nacións, unha cultura é o lema do Festival de Ortigueira deste verán, que cumple 41 anos e volve á esencia. Os organizadores din que un Breogán gaiteiro fai un chamamento aos 8 povos celtas do mundo para xuntalos en torno á música. Galicia, representada por Ortigueira como anfitriona, Asturias, Escocia, Irlanda, Bretaña, Gales, Cornualles e Illa de Man. Formarán parte activa dos diversos concertos, obradoiros e exposicións que se celebrarán con motivo desta edición do festival. Canto aos grupos que van a actuar este ano, hai de todo. Están os consagrados e os de creación recente, os que veñen de lugares tan lonxanos como a Xapón e os da casa. Nomes: Gwendal, The Moving Hearts, Fluke, Tanxugueiras ou Leilía, un cartel que coloca a Ortigueira na capital europea do folk. Un festival público, apoiado por lo público, por lo privado, e asociado, como diría yo, asociado de unha maneira indisoluble coa cultura e coa tradición de Galicia, que é o que temos que defendernos. A cita é do 11 ao 14 de xullo. A celebración, un festival que converte este pobo por uns días nunha cidade de arredor de 70.000 habitantes, que é o número de persoas que acudiron a este evento nas últimas edicións.